Cando Roma conquista ou integra un territorio, o que lle interesa sobre todo é explotar os seus recursos. Para explotar os seus recursos necesita dunha boa rede de comunicacións e de centros administrativos. Entón, cando o territorio de Galicia pasa a depender de Roma, o primeiro que fan os romanos é establecer 3 centros administrativos, que serían Bracara Augusta, Lucus Auguste e Astúrica Augusta, e unirlos entre eles por distintas vías, con unha serie de vías de comunicación estratégicas que lles permitan o control do territorio e ao mesmo tempo a distribución dos recursos naturais, o comercio, en resumidas contas. E para iso utilizan, sobre todo, como era teñan unha mentalidade moi práctica, utilizan a lóxica, é dicir, o camiño máis corto e o máis sinxelo, aproveitando as características que lles presta o terreo. Cando se trata de trazar unha vía romana, utilizan precisamente ese criterio, unha vía desa época, non? Unha destas vías utiliza unha depresión natural clave no desenrolo económico de Galicia, que é a chamada depresión meridiana, que enlazaría, que vai de norte ao sur, en liña recta, entre Padrón, máis ou menos Padrón, Pontecesures, hasta chegar a Tui. Entonces, eles utilizan esa vía de comunicación. Cando desaparece, a cobertura que mantiña estas vías de comunicación en bo estado, cando o Imperio Romano desaparece, entonces, prácticamente o comercio, as actividades deste tipo quedan prácticamente reducidas a nada. Na Idade Media se volve a recuperar, as actividades comerciales, cando xa existe unha organización política xa con certa entidade, pois entonces se recuperan estes antigos trazados viarios de época romana. E cando comeza o Camiño de Santiago, os camiños de peregrinación, etc., e que van facer? Utilizan a bella vía romana, que estaría en un estado que non sabemos isto, se adaptaría para os novos usos e simplemente se recuperaría ese mismo trazado por condicionado, como digo, por las características naturais da depresión meridiana. Como chegamos a saber por onde pasaban estas calzadas romanas? Pois é un indicador, aparte da lóxica e das cuestións de tipo natural, hai un indicador moi claro que son os miliarios. Os miliarios son, os mojóns kilométricos que colocaban ao lado desas vías para indicar as distancias, exactamente igual que facemos hoxe en día. Ao longo desta vía 19 apareceron máis de 20 miliarios. Entre as localidades actuales de Padrón e de Tui apareceron máis ou menos sobre 20 miliarios que indican precisamente o traslado, o trazado exacto desta vía de comunicación e como perviviu durante a Idade Media como Camiño de Santiago, a Idade Media posteriores, claro. Cando os romanos trazan as súas vías principais de comunicación, sitúan a cada X millas, cada X kilómetros, unha estación de servicio, para entendernos, o que eles chamaban mansións. Si coincidían con un núcleo de población anterior, pois aproveitaban ese núcleo de población. Si non, pois fundaban unha pequena zona de habitación onde se ubicaría un hostal, unha parada, un área de servicio, unha casa de postas. Así nace Pontevedra. En Pontevedra nace precisamente, non Pontevedra como cidade, Pontevedra, como núcleo habitado, nace precisamente por unha vontade do Imperio Romano de facer pasar unha vía principal por aquí, de que coincidira, as distancias en este lugar e que levantaran unha ponte precisamente neste mesmo lugar. A ponte que era bella en época medieval e a que dá nome precisamente a cidade de Pontevedra. Esa ponte que desapareceu sin deixar ningún rastro, sabémolo pola toponimia, polo propio nome de Pontevedra. Si no século XII, cando se funda, cando se lle concede foro a Pontevedra, xa era unha ponte bella, evidentemente tiña que ser unha ponte romana, non podía ser de outro xeito. Onde estaba? Non o sabemos. Estará, posiblemente, asolagada baixo o río Lérez. Cando no século XII comenzan a facerse, a nova ponte, a Ponte do Burgo, a ponte bella desaparece, se retiran todos os seus restos e quedarán simplemente os alicerces debaixo do leito do río. Pero son dúas pontes, a Ponte Vella e a Ponte Nova, que sería que dá realmente origen a Pontevedra. Posiblemente o lugar máis
que reúnen as características máis fáciles para facer o paso do río sería onde está hoxe o actual Ponte do Burgo, pero temos que ter en conta que en época romana as características geomorfolóxicas dese lugar eran completamente distintas. O río non era como o actual, ni moito menos, era moito máis estreito e máis fondo. Había 19 pola depresión meridiana, pero os románs non fan outra cousa que o que se levaba facendo desde, digamos, a orixe da humanidade. É unha vía de comunicación natural que foi utilizada sempre e que, sobre todo en época, digamos, prerromana ou en época, digamos, castrexa, tamén foi ampliamente utilizada porque está festoneada polas súas marxes, por toda unha serie de castros conectados entre sí visualmente incluso. O sea, que hai unha ocupación perfectamente estruturada, perfectamente planificada desa zona, que tamén máis coincide con as zonas de labor moi interesantes, unhas terras de cultivo moi interesantes, desde ese punto de vista.